Benvidos a esta clase express de literatura galega de terceiro da ESO. Hoxe imos facer un breve resumo dos acontecementos máis importantes do século. Preparados? Pois alá imos! Comeza o século de maneira convulsa. A principios deste século invádennos os nosos veciños do norte. Pero a onde irán? O centralismo desfai a unidade de Galicia e o pobo está descontento. Esta situación provocou o levantamento de 1846 dun xeneral á fronte, pero fracasou e foron fusilados. En 1856 houbo unha xuntanza en Conxo entre estudantes e obreiros, que non gustou ás clases altas. Alí, figuras importantes fixeron acto de presenza: Aurelio Aguirre, Eduardo Pondal e Rosalía de Castro. En 1861 celebráronse en A Coruña os primeiros Xogos Florais. Os poemas participantes eran publicados nunha colección. Pero a data máis importante corresponde a Rosalía de Castro, cando o 17 de maio de 1863 publica o seu poemario íntegramente en galego, que será quen inicie o Rexurdimento pleno. En 1891, Eduardo Pondal recibe unha homenaxe, porque tras a morte de Rosalía e a ausencia de Curros, que estaba na Habana, afiánzase como poeta do pobo. En 1906 fundase na Habana a Real Academia Galega, sendo o seu primeiro presidente Manuel Murguía. Ao ano seguinte, en 1907, tamén na Habana, foi interpretado por primeira vez o himno galego, que era un poema musicado dun dos autores do Rexurdimento. Pechas este período coa fundación das Irmandades da Fala. Para finalizar, cómpre sinalar que no centenario da publicación de Cantares Gallegos, o 17 de maio de 1963, celebrouse o primeiro Día das Letras Galegas. Este ano 2025 é o ano das cantareiras e pandereteiras. Como puidestes comprobar, neste século houbo de todo, dende guerras ata sublevacións militares, cambios políticos e administrativos, pero o máis importante foi a dignificación do galego por parte dos escritores e escritoras da época, que loitaron con todas as súas forzas a prol da lingua e da literatura galegas para que puidesen chegar aos nosos días como o noso verdadeiro sinal de identidade.